Boas tardes a todas e a todos. Bueno, despois de ter a reunión da Comisión de Seguimiento que temos todos os viernes para un pouco ir actualizando información de como está a situación aquí no noso Concello, quería trasladar esta información a todos vós. No día de hoxe, despois de ter datos actualizados que son datos reales, temos que confirmar 20 positivos, 20 casos positivos e depois, outras 67 pruebas que se fixeron que son negativas. Aquí no noso Concello, a verdade que había rumores e incluso, como dixen un día na radio, casi nos chegaban hasta a engañar a nós, que se falaba que había máis de 100 casos, non, a realidade é que datos oficiales de hoxe fai escasas horas son que temos 20 casos positivos, os cuales están nun estado de salud dentro da normalidade, a maioría deles nos seus domicilios confinados. Dentro da situación que estamos vivindo, creo que é un dato positivo, creo que é un dato que nos gusta. Ojalá non houbera ningún caso, pero sabíamos que isto iba a ocurrir, e despois dos rumores todos que andaban por aí, que haxa 20 casos positivos é unha boa noticia para o noso Concello. Non creo que desde aquí se estuvo facendo un bo traballo, sobre todo a todos vós, por estar na casa, por comportarvos tamén. Creo que este é un éxito e gracias a isto estes resultados son gracias a vós, a estar como estades nas vosas casas, comportándovos, facendo caso ao que as autoridades vos mandan, e ojalá isto siga neste camiño, de que haxa poucos casos. O que nos transmiten tamén, que é unha boa noticia, que nas últimas horas, neste último día, que non houve ningún caso confirmado. Isto quere dicir que a tendencia está empezando a baixar, e será unha boa noticia. O que sí que quero é que en ningún momento baixemos a guardia, temos que seguir así. Se realmente estamos dando esta noticia é porque realmente fixemos, ou fixeches, mellor dito, ben o que vos mandaron, e temos que seguir en alerta máxima, porque sabemos que estas semanas, tanto esta como a que ven, van a ser semanas moi duras, moi complicadas. E desde aquí decir que, desde o Concello vamos a seguir na mesma línea, temos que ser duros, que a xente que realmente se salte o que é as normas, vamos a seguir sendo duros, vamos a seguir cos controles todos como estamos facendo agora, e ojalá isto pase pronto. Dentro de que gustaríanos que non houbera ningún caso, creo que son uns datos esperanzadores, e que ojalá sigamos neste camiño. Como xa máis ou menos ides vendo todos os traballos que están facendo agora mesmo no noso Concello, son sobre todo de desinfección das aceras do casco urbano, desinfección de contenedores, levando alimentos ás familias que neste momento están confinadas nas súas viviendas, sobre todo xente maior, que está sola nas súas viviendas, e Protección Civil agora mesmo, a Policía Local, está centrando máis nestes temas. Ojalá para a semana que ven podamos dar destes datos que sean igual que agora, e que podamos ter boas noticias como son estas. Pero insisto moitísimo, por favor, sigamos comportándonos como nos estamos comportando, que se realmente seguimos cumplindo como estamos cumplindo agora, creo que podemos salir bastante ben dentro do que é este problema tan grande. Desde aquí mandarlle un abrazo moi fuerte a todas estas persoas que ahora mesmo están padecendo esta enfermedade, un abrazo moi fuerte, moitísima forza, e que pronto vai a pasar, e ojalá dentro de moi pouquiño podamos estar todos juntos. Moitas gracias.